Cabo da Cruz venceu con contundencia no Grove e segue a liderar na Liga A. O apartado feminino gañou novamente Salgado Perillo e as crucenses remataron quintas. A Liga Galega de Traiñeiras viviu unha nova fin de semana de competición que ademais foi moi positiva para os equipos da comarca. A Liga trasladouse esta fin de semana ao Grove, onde Cabo da Cruz volveu a mostrar unha gran versión. Os vermellos continúan intratables e fixáronse coa 15ª bandeira Viso do Carme, organizada polo Mecos. O sábado a mar estaba prácticamente en calma e a afección centrouse no porto de Pedras Negras para seguir a competición. A primeira quenda estivo moi igualada e decidiuse na última virada. Cabo saiu na segunda e chegou en cabeza na primeira volta, seguida de Tirán Pereira e San Bertolameu. Os vermellos consolidaron o seu liderado na segunda virada con Tirán segunda e San Bertolameu terceira. Os crucenses dominaron con claridade a proba e remataron primeiros con 17 segundos de marxe con Tirán. Cabo da Cruz mantense a cabeza da xeral cunha renda de 5 puntos co seu perseguidor San Bertolameu. Tirán pecha o podio e Mecos cuarta. A Liga F seguiu co mesmo guión que se está a ver polo momento. Salgado Perillo mantén o seu dominio na categoría feminina e firma pleno de triunfos. Onte desenvolveuse a segunda bandeira feminina Concello do Grove e non houbo sorpresas na competición. A primeira quenda estivo formada por Cabo da Cruz, Castropol, Rianxo e Esteirana, e foron as crucenses as que mellor tempo firmaron. Pero as embarcacións da segunda quenda melloraron os seus rexistros. Salgado Perillo tomou as rendas, seguida da Megrove, e viuse unha bonita loita entre Tirán e Chapela que finalmente se resolveu en favor das de Moaña. Cabo foi quinta e Rianxo sexta e a Esteirana oitava. Pouco mudan as cousas na xeral. Salgado domina a táboa con 4 triunfos en 4 regatas, seguida de Chapela Bofco e a Megrove. Cabo da Cruz mantense quinta, Rianxo sexta e Esteirana sétima.